Ben, por favor, estamos algo pillados de tempo por un motivo, e é que as dúas xustamente ás 2 da tarde se teñen que efectuar unhas probas de son. O normal sería que nós xa non estivésemos aquí. Imos un pouco xustos porque o documental é de 32 minutos. De maneira que vai ser algo complicado despois facer un debate sobre este documental. En todo caso, podemos retomar o asunto máis tarde ou se hai un par de cuestións moi breves. Bueno, que pensamos Ana Romaní e eu en relación con este traballo que encargamos a Illa Bufarda, constituído por Sabela Iglesias e Natalia Pérez Villanueva. Adriana Pérez Villanueva. Pensamos que as personalidades destas dúas escritoras son tan ricas, son tan complexas, que non íamos poder, por cuestión de tempo, non íamos poder situar nunha xornada contributos suficientes para que declarasen mínimamente estas personalidades. Así que consideramos que tal vez condensando en un exercicio marcado, como en todas as producións de Illa Bufarda, polo rigor, por un gran sentido do ritmo, por unha gran capacidade de comunicación, podíamos intentar, polo menos, condensar algunhas facianas da produción destas dúas escritoras, como son o traballo de traducción, a relación coa música, pois basicamente isto, ainda que algunha cousa máis, pois nun breve documental que ademais quedará a disposición de todos e de todas para que se poida ver na web do Consello da Cultura. Bueno, isto é o fundamental que queríamos facer e agora simplemente querería que as autoras comentasen brevemente o seu traballo e despois pasamos xa a visualizalo. Hola, bons días. Bueno, antes de nada queríamos dar as gracias ao Consello da Cultura por darnos a oportunidade de achegarnos e adentrarnos nestas dúas mulleres que foron moi interesantes de abordar audiovisualmente e tamén para amenizar o feito de utilizar a linguaxe audiovisual para abordar contidos nunhas xornadas destas características, que creo que é moi positivo. O que imos ver son dúas pezas audiovisuais de 15 minutos cada unha. A primeira é Xela e a palabra e a segunda é a música e poesía en Luisa Villalta. O que se pretende con elas é tratar aquelas facetas e aquel traballo que non é tan coñecido, no caso de Xela o de editora e traductora e no caso de Luisa o de música, e así poder entendelas como mulleres polifacéticas, comprometidas e coherentes que creemos, despois de facer este traballo, que o foron. Non sei se queres engadir. Bueno, simplemente darlle as gracias a todas as persoas que participaron nos vídeos, incluído aquelas que non saen, pero houve algunha entrevista que aquí non sai e tamén persoas que nos axudaron a conseguir os contactos ou as localizacións. Sempre nos chama moito a atención como a través de outras persoas, das testemunhas de outras persoas, podemos coñecer algunha personalidade, non? Como é neste caso, nós non coñecimos nin a Xela nin a Luisa, pero agora, xa despois deste traballo, nos vamos con unha pequena sensación, non de amigas, pero si de coñecidas, non? Entón, bueno, iso é unha oportunidade única e que a nós nos gustou moito facer. E nada, agardamos que vos gusten. Moi ben, pois imos ver.